Arranca o curso escolar en este colexio de Rubiáns, en Vilagarcía. Volveron converter este primeiro día na primeira das aventuras que a rapazada vai ter por diante este curso. Este ano o eixo transversal da formación vai xirar alrededor da granxa e o rural galego. Así que no patio do centro organizaron a feira tradicional con poxas incluídas para facer máis levadeiro este regreso ás clases. Normalmente intentamos recibirlos dun xeito diferente, pois para que eso, non, que a volta sexa pois máis motivadora, máis e veñen con moitas ganas sempre. A rapazada disfrazada de distintos animais comentábanos esta mañá que tiñan ganas de volver ao cole. Por aquí hoxe poucos nervios, aínda que algo diso había, e afrontando o regreso con moitas ganas. Feliz, genial. ¿Estás nervioso, no? Mucho. Sí. ¿Por qué? ¿Por qué estás tan nervioso? No sé, porque empezamos ya el cole. Me gusta empezar el cole. Pero do que máis ganas tiñan era do reencontro cos colegas. Vuelvo a ver todos mis amigos. Jugar con los amigos y ir a estudiar. Pasar tiempo libre en clase juntos e jugar. Para as familias hoxe tamén día importante, coa volta á rutina e a ter a vida un pouco máis organizada. Conciliar, volver á rutina, que senón o desorden do verán non é unha locura. Desexando que empecen tamén. Levámolo ben, hai que levantarse un pouquiño máis cedo, pero ben. O rapaz foise adaptando bastante ben ao horario. Pois a verdade sendo coller un pouco de normalidade, rutina e vamos, o neno encantado, así que nos felices tamén. Pero o regreso ás aulas neste centro ven tamén coa primeira reivindicación do curso, aínda que non sexa nova. A dirección e a AMPA insisten na necesidade de mudar os horarios que consideran imposibles para a conciliación. Entran ás 10:10. En casi todos os centros levan xa unha sesión, nós aínda estamos comezando. Eso, as consecuencias que ten eso é que o plan madruga non pode empezar antes dunha hora, non? Ten que haber un máximo hora e media entre o comezo do plan madruga e o comezo das clases. Entón, aquí ten que empezar ás 8:30. Para moitas familias é incompatible totalmente. Entón, de feito, moitas familias aquí tiran de avós ou avós que viven preto e para poder conciliar, senón é imposible. E a hora de saída teñen ás 3:30 e teñen pouco máis de media hora para comer, ás veces un pouquiño máis, restándolle minutos pro xantar o horario lectivo.